A Confraría de Lladarousa dispón de hoxe dunha nova embarcación para loitar contra o furtivismo. Custou 50.000 euros a través dunha axuda de fondos europeos para o PP20. O barco incorpórase á flota coa que o Pósito Insular tenta protexer as zonas marisqueiras. Ata hoxe dispoñían de 2 embarcacións. O que distingue a esta das anteriores son os seus avances tecnolóxicos. Esta lancha ahora mismo é para apoiar máis o reforzo, ter maior presencia nos bancos marisqueiros contra o furtivismo, xa que as lanchas que temos son moi antiguas. Esta lancha é unha lancha moderna na cal vai dotada de un radar, vai dotada dun GPS plotter, vai dotada dun HF. A estas características de última xeración hai que engadir que a embarcación permite tamén facer traballos de pesaxe e de almacenaxe a bordo. Son as básculas modernas que hai, no cal esas básculas rectifican o movimento do mar e poden ir co peso máis exacto para a terra, é dicir, vais a facer un clasificado a bordo, un pesaje, vais a facer un etiquetado e o marisco vai ter unha mellor trazabilidade á hora de chegar á lonja e pasar polas clasificadoras que temos ali. No acto de botadura da embarcación no Varadoiro do Xufre estivo presente a conselleira do mar. Rosa Quintana puxo en valor o traballo levado a cabo pola Organización de Produtores da illa, a través da que se conseguiu xestionar a axuda que permitiu facerse con este barco. A titular de mar salientou que esta é a primeira embarcación destas características nas costas galegas. É unha embarcación pensada e diseñada para conseguir aforro enerxético e reducir tamén os niveles de contaminación no medio mariño. Quero decir que o propio sector pesqueiro, marisqueiro e acuícola é o máis interesado en preservar non só os recursos, sino tamén en conservar da mellor maneira posible o medio ambiente. E por iso todas as inversións que se están facendo tenden a conseguir unir eses dous aspectos. A nova embarcación servirá para incrementar a ofensiva contra o furtivismo, unha actividade que, segundo explican dende a Confraría, é especialmente problemática nos bancos da contorna da ponte e na zona sur da illa.